dous primeiros espadas da literatura galega e universal que van facer as nosas delicias de aquí a moi breves intres. E os dous con puntos biográficos en común. Ambos naceron nos primeiriños anos 30. Os dous preto do mar, un do Mediterráneo, outro do Océano Atlántico. E os dous atravesaron unha infancia que non foi precisamente de cor de rosa. A de Adonis, no seo dunha familia campesiña con escasos recursos e inicialmente sen acceso á escolarización. A de Torneiro, perdendo moi cedo os seus pais, recibindo o impacto da guerra civil e o da miseria da posguerra. Mas para os dous, a literatura foi táboa de salvación, áncora, refuxio, bálsamo. De mediados dos 50 datan os primeiros escritos de ambos dous. Os de Adonis publicados, os de Torneiro premiados en certames, pero que agardarán para ver a luz. Os dous teñen acadado a consagración no seu oficio. Pero para ambos, a escrita segue a ser unha necesidade absoluta. Estou feliz por estar aquí con todos vostedes. Estou... Estou aquí moi contento por estar con todos vostedes. É unha medalla especial por estar na compañía de Adonis, que me honra, que nos honra a todos. E fai especial, moi especial esta noite de poesía. Vou a ler, vou empezar o meu recitado na miña lectura uns poemas do libro Rigorosamente Humano que foi Premio Esquivo e que tiña a importancia para min de ser o primer premio importante que recollo. Libro que, por outra parte, estuvo moi esquecido porque viñeron outros arriba del e non o deixaron que se espallara moito. Deste libro, Rigorosamente Humano, vou dar lectura a uns poemas da primeira parte que leva por título Cita Maior e di así: os grandes esperados, os mínimos pilotos pola néboa, os da mina, están aqueles do papel borroso co enderezo de Europa e os que nada recordan no síndrome da calma. Está o vídeo de Chaira e Monte Baixo, fixeronlle xa o hórreo a súa pobreza, cercaron xa con un mirto a citadela, pero litúrxico, vivindo dunha válvula, Anselmo, o retratista, Abelardo pechado nun ludibrio e o que tuse no método concerto. Pregunto, Simeón, Arcasio, Marcial, os do forno tan cedo, os tan tarde na noite, e os rigorosos Pablos sementan, soñan quizáis, recrean a cerdeira barbitúrica e silvestre, gobernador das tolvas, e o ruido de Wolmidman construindo un armario para o vento, e os cegos de Hierote, os nunca puntuais pola leguicia, os nunca convocados, o tolo, esa ansía que aquí, os quinta columnistas, Luis Armstrong, de garda no humanismo, as noites do terror e as putas, as tenrísimas putas invadion contra o níquel das tardes ilustradas. Está César Vallejo, o antropólogo, sobresaltado por un violín, e os que nutriron os textos do desastre
designio de Frank Schubert, e te Maria negada in tanto blu e parindo sopra marmore da bella caridade. Están os do Rosario, os da Invernia, Patricio del Alcacén desconcertado, Aquilano en defensa do barroco, preto de Nicolás, Xulio, Isidoro, Guichí a Guichí, a construir a recada, e aquel friso, horrentes, do mar duro. Charles Ferry, bonsoir. أسلمت أيامي لهاوية تعلو وتهبط تحت مركبتي، وحفرت في عيني مقبرتي، أنا سيد الأشباح أمنحها جنسي، وأمسي منحتها لغتي، وبكيت للتاريخ منهزما متعثرا يكبو على شفتي، وبكيت للرعب الذي احترقت أشجاره الخضراء في رئتي، أنا سيد الأشباح أوقظها وأسوقها بدمي وحنجرتي، الشمس قبرة رميت لها أنشوطتي والريح قبعتي. خرجوا من الكتب العتيقة حيث تهترئ الأصول، وأتوا كما تأتي الفصول، حضن الرماد نقيضه، مشت الحقول إلى الحقول، لا ليس من عصر الأفول، هو ساعة الهتك العظيم أتت وخلخلة العقول. O señor Adonis, máis eu compartiremos a nosa lectura lendo diferentes textos ao longo da súa trayectoria. Sortilexio. Entre as miñas pálpebras medorentas danzaba o camaleón da cidade, o cadáver da noite. Puxen entón a máscara triste de Ishtar e tracei o sinal da treboada. A morte. Le dei a elixir a primeira e a terceira. Elixí a primeira. Cría meu pai que a xuventude abría para min un ancho camiño sen cabo. Así é todo máis pequeno do que o meu corazón. Vivir con él era aprender a converter en fácil o difícil. Meu pai é un mañá que a casa percorre como sol e marcha polo tellado como nube. Quérolle, osos que contra o seu creador na tumba se amotinan. Amo, segredos rebeldes soterrado, fronte cuberta de pó. Amo, peito consumido, lama. Elixí a terceira. A calma choraba no noso fogar. Salaiaba o silencio. Porque morreu meu pai, erma me anceu a leira. Morrer nas andoriñas. Canción. A agonía do verbo. As campás que redobran nas nosas pestanas. Cabalgo un corcel de pó por campíos de palabras. Os meus poemas son os meus pulmóns, os meus ollos, a escrita. Baixo a cortiza da palabra, na beira luminosa da escuma, son un poeta que morreu ao remate do seu canto. Deixando esta lexía consumida polas lapas aos paxaros, aos límites do ceo, baixo os rostros dos poetas. Rosa de alquimia. Hei de viaxar ao verxel da cinza. Entre as súas árbores recónditas hai fábulas na borralla.
diamantes, velocinos de oro. Eide viaxar a fame, as rosas craseadas. Teño que viaxar e repousar baixo arco dos labios orfos, a ferida sombra dos labios orfos, medra rosa antiga da alquimia. Prólogo á historia dos reis de Tánfes. Un neno é o rostro de Jafa. Florecerá a árbore seca. Entrará a terra nunha imaxe virxe. Quen, alá, axitará o oriente? O fermoso furacán comezou a soprar, mas a fermosa devastación non chegou aínda. Voz errante. Cabeza que deliraba como levada polo aire, atordada e clamaba son o califa, perplexos, fora de sí, cavaron unha foxa para o rostro de Ali, un neno branco, ou tal vez negro, Jafa, as súas árboles, as súas cancións, Jafa. Pecharon filas, amontoados, esgazaron o rostro de Ali, sangue da vítima inmolada nas copas. Dicide, é un cemiterio. Non digades, a miña poesía era rosa e volveuse sangue. Entre o sangue e a rosa tan só un fío de sol, dicide, a miña morada son as miñas cinzas. Ben abada fía espada entre cabeza e a cabeza, ben xaguar morreu. Ao comezo non había senón unha raíz de baguas, quero dicir, o meu país e a distancia era o meu cordón. Desateime e no árabe verdor afundiu o meu sol. A civilización é padiola, angarellas. A cidade rosa para Xaima. Así comeza ou termina o relato. A distancia era o meu cordón. Anoé os meus vínculos, eu, cráter astral, e escribín a cidade. Cando a cidade era caravana remolcada e os seus alaios fúnebres as murallas de Babilonia, escribín a cidade, como fumega o alfabeto, non para vendar as feridas, non para resucitar as momias, senón para revivir as diferenzas. O sangue une a rosa co corvo, para cortar as pontes e lavar os rostros tristes desangrados polos séculos. Escribín a cidade, cal profeta que camiña cara á morte, quero dicir o meu país eco, eco. Eco. A letra va quitou o velo da cabeza. O xin é unha guedella fenece, fenece. O alif, a primeira letra fenece, fenece. Ollos a loucar o ja, mentre sorrá como a luar crecente, afunde nas areas e con elas se funde. Fenece, fenece. Sangue callado que de súbito flúe no súbito das palabras. Sangue que desteces desastres e noitebras, expira, desaparece, esgotada xa a maxia da tua historia. Concédenos o voso perdón e tamén a vosa graza. Ai, cornos das gacelas, ollos redondos dos antílopes. Vacilo, véxote a cada intre meu país nunha imaxe. Levote agora na fronte entre o meu sangue e a morte miña. És rosa ou és sepultura? Véxote, ringleiras de nenos que arrastran as súas entrañas, escoitan e obedecen, posternanse ante as cadeas, mudan de pel con cada golpe de látego, rosa ou sepultura. Ferichesme de morte, as miñas cancións mataches. És revolución ou matadoiro? Vacilo, véxote a cada intre meu país nunha imaxe. Ali, coa súa historia asasinada ao lombo, a luz vai preguntando de casoupa en casoupa. Dixéronme que teño unha casa como miña casa en Xericó, que teño irmáns en El Cairo, que a fronteira de Nazaret está na Meca. Como se transformou o coñecemento en cadeas e a distancia en lume de asedio, como en vítima. Por iso rexeita o meu rostro a historia. Por iso non vexo sol árabe ningún no horizonte.
Árboles que dan por froitos a emigración e a mudanza na luz, enraizados en Palestina, coas polas transformadas en fiestras, inclinámonos a escoitar as súas dimensións. Lemos con eles a estrela das fábulas. Soldados e xuíces van rodar polo pó cabezas e osamentas, homes confiados como quen dormindo soña, que son desterrados e obrigados a errar por labirintos desérticos. Como empezar? Abóndame unha fogaza, unha choupana, algo de sombra baixo o sol. Non son elmo de gladiador, nin son adarga de príncipe. Eu son o río Xordán, que escolles flores, unha a unha, para seducilas, sangue derramado. Penetrarei no ventre da miña terra, o meu sangre será a súa auga, o meu sangue insomne consumido, pó que co amante vagabundo se funde no vento. Quedará seiva. Un neno recita algo en un murmurio. Un neno é o rostro de Jaffa. Aquí caeu o rebelde. Haifa queixase ante unha pedra negra e chora a palmeira que deu sombra a María. Murmurei fame nas plantas dos meus pés. A terra treme nas palmas das miñas mans. Revelamos os nosos segredos. Camiño as pegadas do pranto. Apalpo. Cingo cos meus dedos o banda luz, esa luz que arrinca de raíz o deserto, o universo amarrado cunha soga de anxos. Ves o rostro dese cometa? O cometa escoita a miña voz, porque unha vez contei o que dicía e aínda o sigo a contar. No tempo das cinzas, un home guindou a súa historia as brasas dos nosos días e morreu. Non coñecerás a liberdade mentre o seu estado exista. Un guerrilleiro palestino escribía o seu nome con letras de lume en gorxas seadas e morría. Xerusalén escribe o seu nome. O Estado existiu sempre. O Estado existe aínda. Mas o río degolado continúa o seu curso. Toda a auga é o rostro de Jaffa. Toda ferida é o rostro de Jaffa. Os millóns de homes que derran non son o rostro de Jaffa. Os amantes no balcón, os amantes encadeados, os amantes que xacen na tumba son Jaffa. O sangue que abrolla no costado do mundo é Jaffa. No nome de Jaffa, chámame Cais. A terra chama Laila. No nome dun pobo que alza o sol como un saúdo, chámame Granada ou Fusil. Este son eu. Non pertenzo a unha época que declina como o sol ou o ocaso. Son a hora da gran esgazadura, o xiro das conciencias. Este son eu, pasou unha nube preñada por un remuiño de tolemia, o deserto cruza, errante, por debaixo da miña fiesta. حاضنا سنبلة الوقت ورأسي برج نار منهك ألتفت الآن وأستشرف ما تلك الصرة أتواريخ أبلدان أرايات على جرف الغزا هو ذا أقرأ في اللحظة أجيالا وفي الجثة آلاف الجثث هو ذا يغمرني لج العبث جسدي يفلت من سيطرتي لم يعد وجهي في مرآته ودمي ينفر من شريانه لأني لا أرى الضوء الذي ينقل أحلامي إليه ألأني طرف أقصى من الكون الذي باركه غيري وجدفت عليه ما الذي يجتث أعماقي ويمضي بين أدغال من الرغبة بلدان محيطات دموع وسلالات رموز بين أعراق وأجناس عصور وشعوب ما الذي يفصل عن نفسي
ما الذي ينقضني؟ أأنا مفترق وطريقي لم تعد في لحظة الكشف طريقي؟ أأنا أكثر من شخص وتاريخي مهوايا وميعادي حريقي؟ ما الذي يصعد في قهقهة تصعد من أحضائي المختلقة؟ أنا أكثر من شخص وكل يسأل الآخر من أنت ومن أين؟ أعضائي غابات قفال في دم ريح وجسم ورقة، أجنون من أنا في هذه الظلمة؟ علمني وأرشدني يا هذا الجنون، من أنا يا أصدقائي أيها الراؤون والمستضعفون؟ ليتني أقدر أن أخرج من جلدي، لا أعرف من كنت ولا من سأكون، إنني أبحث عن اسم وعن شيء أسميه ولا شيء يسمى. زمن أعمى وتاريخ معمى، زمن طمي وتاريخ حطام، والذي يملك مملوك، فسبحانك يا هذا